quito a máscara. Bo día a todos e a todas. Estades todos ben? Non esperamos máis? Pois damos comenzo a presentar a campaña do comercio local e Love co comercio local, non? Bueno, campaña que se entronca de alguma maneira co día 14 de febreiro, que comeza ese domingo non, ou o que ven, pero xa se vades por a cidade, veredes que hai algunhas cadeas que xa están empezando a decorar. O 14 de febreiro é normal que sexa unha fecha na que se mercan agasallos para a parella. Nos pese a restriccións sanitarias, é certo que tivemos que cambiar radicalmente a forma de pensar a campaña para este ano. Se o ano pasado os escritores e as escritoras galegos, galegas colaboraron nesta campaña de comercio, de enamorarse do comercio local, con frases que colgaban en todos os comercios da cidade. Este ano tiñamos pensado, verdad, teño que dicilo, de alguma maneira fomentar que empresas que estaban especialmente castigadas coa pandemia, empresas de animación, músicos, músicas, colaboraran, pero as restriccións e a situación sanitaria tan complicada que estamos a pasar en Pontevedra, evidentemente, paraliza estas accións. En todo caso, como é unha fecha clave no comercio, como o comercio que pecha ás 6 da tarde está a pasalo especialmente mal, nós temos que colaborar primeiro coa decoración dos escaparates, como dicía antes, xa comenzou en moitas cadeas, onde vi algunha farmacia, incluso algunha floristería que xa empezou a decorar. De que maneira? Pois como estades a ver aquí detrás, corazóns troquelados de 25 centímetros. Entendemos que normalmente ese tipo de campañas veñen a adherirse uns 450 comercios, máis ou menos. Evidentemente non é unha cifra pechada, estaremos ao que nos digan as asociacións e os comercios da cidade, así que, máis ou menos, pois repartiremos uns 900 corazóns. 900 corazóns e, ademais, un San Valentín ou un Cupido, dependendo se falamos da cuestión religiosa ou de outras cuestións, non? Ben, serán repartidos, insisto, para decoración dos escaparates, para evitar precisamente que os comercios podan gastar en decoración dos escaparates. Campaña que comenzará o 6 de febreiro, agora mesmo Marga de Pontevedra Digital, que é a empresa que está a levar a campaña, igual que o ano pasado, dicíame que xa comenzarán a repartición da decoración, a repartición dos corazóns, a repartición do San Valentín, dos Cupidos, e que incluso en algúns escaparates estaba colocados, o sea que a realidade é que a xente xa ten ganas de empezar a traballar por este 14 de febreiro. Pero é certo que as restriccións sanitarias onde decidimos que se iba a alargar a campaña dende o 6 de febreiro, insisto, que xa comeza ata o 10 de marzo, porque con este decoración para os escaparates que se van repartir, decidimos facer bonos para o comercio, para a xente. Estas campañas de bonos, o que temos pensado dos servicios, repetilas ao longo do ano, porque son fundamentales para fomentar o consumo do comercio local, do noso comercio de proximidade, para axudar os nosos veciños, as nosas veciñas, pero tamén é unha axuda importante para toda a cidadanía. Sorteo de 30 premios de vales de 100 euros para gastar precisamente no comercio local, nos comercios que se adhieran á campaña. Hasta o 10 de marzo, como dicía, o sorteo se celebrará o 15 de marzo, empezarán a posibilidade de trocar do 16 de marzo ao 30 de marzo estos vales, como dicía, de 100 euros cada un, 30 vales, como dicía antes. Por que alargamos tanto? Porque estamos con unhas restriccións sanitarias moi importantes. Eu teño que insistir en que non existan aglomeracións, insistir na responsabilidade da cidadanía, e teño que tamén invocar a que se utilice, que se está a utilizar, que na campaña do Nadal foi unha clave dentro do comercio local, que se